Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de martes, día 14 do mes de abril, na que lles imos a falar tanto na radio como na televisión de Cerceda, como non da Feira das Nenas da Silva xa esta fin de semana. Xa sabemos data tamén para a festa da terceira idade e recordamos que a recollida de plástico agrícola volverá a facerse no noso concello. Están a tempo de solicitala. Tamén lles falaremos da carreira solidaria aos 11 das vías, da carreira de obstáculos da Poseidón Reis e tamén de que a Xunta concede a luz verde ambiental para unha planta de almacenamento enerxético en Cerceda. Falaremos da limpeza de fincas para previr incendios, estamos na época agora, e a ITV de turismos que se poderá pasar en Cerceda o vindeiro mes, e a Diputación da Coruña dá unhas bolsas para estudiar inglés en Irlanda. Deso falaremos, como tamén do tempo, donde para mañán seguiremos tendo alternancia nubes e claros con un tempo na que nas temperaturas irán ascendendo xa lixeiramente. Como decíamos ao principio, xa temos como protagonista esta fin de semana que ven a Feira das Nenas da Silva. E o sábado e o domingo, sábado 18, domingo 19 deste mes de abril. En canto ao cartel, que xa está publicado, pois comenzan as festas o sábado a primeira hora da mañán, con apertura da feira o sábado ás 10 da mañán, xa con bombas de palenque e actuación da charanga os celtas animando xa a feira. Durante os 2 días, sábado e domingo, haberá unha carpa de exposicións multisectorial e tamén haberá pulpeiras, tanto sábado como o domingo. Tamén hai esculturas de madeira con motoserra os 2 días a cargo do xa fiel a esta feira, como é Eugenio Linares, que se encarga de realizar esas obras de arte con motoserra. A partir das 11 da mañán deste próximo sábado e durante todo o día haberá degustación de freixós elaborados no propio campo da feira. A partir da 1 da tarde é a inauguración oficial da feira a cargo das autoridades, o sábado a 1 da tarde. E logo ás 2 será a sesión vermú, e a partir xa pola tarde das 4:30 hai paseos en carruaxes, haberá paseos en carruaxes e incluso ponis para os máis pequenos. Tamén haberá un taller de pintacaras e globofexa para a rapazada e pola tarde exhibición de enduro e tamén a partir das 4 o torneo da xadrez e ás 5 da tarde actuará a coral de Culleredo e ás 6 da tarde exhibición de ximnasia rítmica de alumnos e alumnas do Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. Moitas actividades para a tarde do sábado e na verbena, gran verbena, coa orquesta Panorama. Lembren das orquestas máis recoñecidas en Galicia e parte de España. A orquesta Panorama será encargada da verbena de este sábado, onde estará tamén o DJ Bermúdez e Disco Móvil Impacto. Eso o sábado. O domingo seguirá a festa, a Feira das Nenas da Silva, con a tradicional tamén feira cabalar durante todo o día, con probas, exhibicións, gincana, probas de andadura, e a entrega de premios será pola tarde. A partir das 10 da mañán comenzará o segundo día da feira, xa coa charanga Os Atrevidos. Pero tamén haberá música a cargo de Folque Ruada, que fará unha ruada ás 12 menos cuarto. E a 1 da tarde do domingo a degustación, xa tradicional tamén, degustación gratuita dos bolos preñados. Ás 2 da tarde, sesión vermú co grupo Tania Beiras, e logo ás 6 da tarde a presentación da parella da Feira das Nenas 2026 con Laura Añón e Fran Cañotas da Televisión de Galicia. A partir das 7 da tarde, verbena con Tania Beiras de novo, co grupo Tania Beiras e a Orquesta Nueva York. En medio, ás 10 da noite, terá lugar a tirada de fogos de artificio. Así se pecharía ca verbena do domingo a feira. Está todo organizado polo Concello de Cerceda, co que colabora a Comisión de Festas do Espírito Santo e a Diputación Provincial.
Eso na Feira das Nenas, que será esta fin de semana, pero xa sabemos cando vai a ser tamén outra festa multitudinaria, como é a Festa Social dos Maiores de Cerceda, a tradicional festa da terceira idade, que vai a ser xa no mes que ven. A partir de este próximo mércores, é dicir, a partir de mañán, día 15, xa se poden anotar para a Festa Social dos Maiores de Cerceda, que será o 23 de maio, sábado 23 de maio, non fagan plans, porque ese día, o 23 de maio, todos aqueles que poidan acudir á Festa dos Maiores de Cerceda teñen cita. Será o 23 de maio, a partir das 2 da tarde, na Polideportiva de Limeixo, no Piñeiro, na Polideportiva de Limeixa no Piñeiro, que de novo se encherá de veciños e veciñas. As inscripcións poden facelas presencialmente, si o prefiren, na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais, ou poden inscribirse telefónicamente, marcando o teléfono polas mañáns 981 68 60 68. Festa Social, Festa Terceira de sábado 23 de maio, e a partir de mañán xa poden anotarse. Cambiando de tema, falamos da escola infantil, porque mañán, día 15, é o último día para solicitar praza ou renovar plaza na escola infantil Os Pillabáns de Cerceda para o próximo curso escolar, que ten como novedade esa ampliación xa efectiva da escola infantil para tentar de que haxa menos nenos e nenas en listaxe de agarda. Pois ben, a partir de mañán día 15 será o último día para solicitar ou renovar plaza na escola infantil. Poden atopar a documentación que precisan no rexistro do Concello na planta baixa, na sede electrónica municipal ou na terceira planta da Casa Consistorial. Se teñen algunha dúbida, poden chamar aos servicios sociais, chamando o 981 68 60 68. Por outra parte, tamén a finais deste mes, en concreto o martes, día 28 deste mes de abril, hai unha recollida de plástico agrícola. O Concello de Cerceda programou para o martes 28 de abril unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. Este servicio que presta o Concello de Cerceda para facilitar as explotacións agrícolas e gandeiras, esa recollida do plástico ten que solicitarse previamente. Para solicitar este servicio, teñen que chamar o teléfono de Medio Ambiente do Concello, que é o 881 046 776. Aí deben de chamar para solicitar o servicio e indicando a cantidade de plástico a recoller e os datos do punto de recollida, donde se vai a ter que recoller. Ese plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga que ten grúa, e debe estar tamén limpo, sin residuos e atado en fardos. Mais temas, ao mes que ven temos a cita ca carreira aos 11 das vías, a que aínda se poden anotar. Xa son máis de 200 persoas as anotadas para participar nesta carreira solidaria, que ten unha proba de 11 kilómetros, despois ten probas para os máis pequenos e unha andaina. Si queren anotarse e inscribirse, teñen que facelo a través da páxina web carreirasgalegas.com. Aí poden anotarse e inscribirse, lembrando que parte do coste da inscripción, na caso da andaina, que é de €1 na súa totalidade, vai destinada á asociación ASANOG. En este caso é unha asociación que se encarga, sin ánimo de lucro, que se encarga de ofrecer apoio integral ás familias con menores diagnosticados de cancro. Para inscribirse e anotarse, carreirasgalegas.com. E outra proba multitudinaria que hai no noso Concello, e que vai xa por, en este caso, a quinta edición, é a Poseidón Reis, que será o 16 de maio. 16 de maio, sábado, Poseidón Reis, nova edición, quinta edición desta proba xa no panorama galego das máis importantes, donde a día de hoxe xa son e supéranse as 600 persoas inscritas. Todo un éxito
de participación que ano a ano, desde a primeira edición, vai aumentando, chegando casi que a estar nos 1000 participantes. Lembren que haberá categorías varias dependendo da dificultade e da modalidade. Hai categoría élite, starter, parellas ou categoría popular. Cambiamos de tema. A Xunta de Galicia concedeu a luz verde ambiental para unha planta de almacenamento enerxético en Cerceda. A empresa vasca Gobela G recibiu a luz verde ambiental da Xunta de Galicia para a construción de un parque de almacenamento enerxético en Cerceda. Unha gran batería que terá 4 megavatios de potencia e unha capacidade de almacenamento de 16,2 megavatios a hora. O Goberno galego incide en que este proxecto foi sometido a información pública tras consultar a 12 organismos interesados, período que finalizou xa sin recibir alegacións. Non obstante, a Administración Autonómica impuxo algúns condicionantes para a materialización da instalación, entre eles medidas de protección da atmósfera e de a poboación, de vexetación e outros valores naturais, do chan e das infraestructuras e sobre a xestión de residuos, entre outros. De acordo coa información divulgada pola Consellería de Medio Ambiente, esta empresa Gobela levará a cabo o seu proxecto nunha parcela de ao redor de 6.600 metros cadrados de superficie, dos que 1.800 estarán ocupadas polas baterías, polas instalacións de almacenamento, ademais do sistema chamado BESS, en inglés Battery Energy Storage System, polas siglas, que son as súas siglas en inglés. Este proxecto contempla a construción de inversores e un transformador, así como a instalación dos elementos necesarios para a súa conexión á rede de distribución a través de unha posición da línea na subestación de Meirama. Ata a súa conexión, esta mencionada infraestructura de titularidade de rede eléctrica, o tendido será subterráneo ao longo de 535 metros de longo. Máis temas, cambiamos de tema. Falamos da limpeza das fincas para prevenir incendios. O Concello de Cerceda lembra a todos os veciños que, segundo di a Lei de Prevención de Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión da biomasa, é dicir, todos aqueles que estén a menos de 50 metros desta franxa, é dicir, deben manter limpa unha franxa de 50 metros ao redor de solo urbano ou de núcleo rural urbanizable, de edificacións e vivendas illadas, de urbanizacións e parques e de instalacións industriais e depósitos de residuos. Nesa franxa non poden existir especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieitas. Para estas medidas son fundamentais para prevenir incendios forestais e, sobre todo, protexer as persoas e as vivendas no medio natural. Se teñen algunha dúbida, poden chamar o Departamento de Medio Ambiente 881046776 ou polas mañáns a achegarse á terceira planta do Concello, onde están as oficinas de Medio Ambiente. Tamén están a tempo de pedir plaza para pasar a ITV dos turismos aquí en Cerceda, dun coche. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismo se desplaza a Cerceda o vindeiro mes de maio. Vai a estar os días 6, 7 e 8 de maio. Os días 6 e 7 estarán pola mañán e pola tarde, e o último día, venres 8, estará só pola mañán. Estarán nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, no Acevedo, en Cerceda. Decirlles que se queren pedir cita previa xa o poden facer. Hai un teléfono que poden chamar, 981 92 80 80, ou a través da súa páxina web citv.com no apartado de cita previa. Mais temas, a Diputación da Coruña convocou unhas bolsas, unhas becas de axuda para estudiar inglés en Irlanda. A Diputación da Coruña abriu unha convocatoria de 60 bolsas para perfeccionar durante un mes o estudo do inglés en Irlanda. Está dirixida aos alumnos de primeiro de bacharelato de toda a provincia e especialmente está pensada para facilitarlle o acceso a este tipo de experiencias á mocidade dos concellos máis pequenos e ás familias con menos recursos económicos. O programa permitiralles ás persoas beneficiarias realizar unha estadía de 4 semanas en Irlanda durante os meses de xullo ou agosto
cunha experiencia de inmersión lingüística completa que combina formación académica e convivencia internacional. As bolsas cobren o 100% dos custos do programa cun valor estimado máximo de ata 6.450 euros por persoa, polo que as familias non terán que asumir ningún tipo de gasto. Nestas becas se incluyen todos os transportes, tanto a viaxe de ida, de volta, como os desplazamentos no país de destino, así como o aloxamento en residencia de estudiantes en réximen de pensión completa. O prazo de solicitude está aberto xa ata o 23 de abril. Está aberto o plazo xa ata o 23 deste mes de abril. Poden solicitala na plataforma Subtel da Diputación, é dicir, na sede electrónica da Diputación. Aí poden pedir esta interesante beca, esta interesante bolsa de ata 6.500 euros con todo pagado para estar 4 semanas, un mes en Irlanda aprendendo inglés. Lembren que vai destinado a rapaces e rapazas de primeiro de bacharelato de toda a provincia. En canto tempo, o que di Meteo Galicia é que mañán unha fronte se vai a chegar a Galicia polo oeste. Irá deixando abundantes nubes no litoral atlántico e pode haber algunha chuvia, algunha precipitación, pero que vai a ser feble. Pola tarde haberán intervalos xa de nubes, iráse retirando esa fronte e haberá alternancia de nubes e claros. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios, mentras que as máximas van de novo a ascender, sobre todo na mitade oriental, na mitade en este caso Ourense e Lugo principalmente. Os ventos soprarán de compoñente sur e serán moderados no litoral, e frouxo no resto. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Tomás Ramos e Marisol Rodríguez. Na televisión está Manuel Eiris, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.